O Concello do Carballiño escolleu Lanzarote como protagonista da edición número 64 da Festa do Pulpo, que se vai celebrar, como é habitual, o segundo domingo de agosto este ano, o día 9. O goberno local decantouse pola illa debido ao seu especial vínculo co Carballiño, nun guiño á comunidade canaria que acolleu a moita emigración. Desde o Concello alegan que tanto Lanzarote como o Carballiño reivindican a calidade da cociña atlántica, dos produtos do mar e da terra. As pulpeiras da Vila do Arenteiro participaron varios anos no festival enogastronómico Saborea Lanzarote, sempre cunha moi boa resposta por parte da organización e do público. Adicarlle a Festa do Pulpo é un xeito de agradecer o seu apoio nesa estratexia común. A colaboración busca abrir novas oportunidades de cooperación entre ambos territorios e converter a gastronomía nunha ferramenta para o diálogo, o intercambio e a proxección conxunta. Ademais, o conselleiro de Centros de Arte, Cultura e Turismo do Cabildo de Lanzarote, Ángel Vázquez, naceu no Carballiño e mantén unha importante relación coa vila. Nos seus 64 anos de historia, a Festa do Pulpo do Carballiño, declarada de interese turístico internacional, foi adicada a diversos lugares, institucións e colectivos vinculados á vila, a súa historia e a súa veciñanza. A pasada edición, o goberno local escolleu a cidade italiana 90 Padovana, irmandada co Carballiño e onde tamén se celebra unha gran festa anual, protagonizada polo pulpo. Asturias, o Centro Partido de Carballiño en Buenos Aires, o Mosteiro de Oseira, os pulpeiros de Arcos, os centros galegos no mundo, Portugal, México, Euskadi ou os emigrantes de Alemaña son algúns exemplos dos motivos conmemorados na Festa do Pulpo nas últimas décadas.